Cuida que non vayamos para aí que para aí o día caen eu cando era pequenas pois se pinchei ali a peixe nas ortigas. Así que vamos para baixo por aquí. Son uns perritos. David, que pasa os días que non soan os eólicos? Tranquilidade total. Tranquilidade. O día que non sonan, mira a ver que pasa, non? Porque todos estamos acostumbrados a dormir todos os días, e o día que non soa, digo, que pasa? Miras, digo, pois pararon, tal. Nótase moito o cambio. Nótase máis que o ruido todos os días. Todos os días estás acostumbrado, non ten problema. Pero o día que paran, dixei, que pasou aí? Vai ali dicir o nombre de todas as gatitas. Vale. A ver, dime. Esta se chama Tesiña. Ajá. Esta é Flori. Esta é Margaretiña. Esta Pili. Esta Mili. Esta Pepa. Este é lo manito. Un día normal é levantarse sobre 8 da mañá, máis ou menos, tomar un cafeíño con leite, un vaso de auga e arrancar para a granxa, non? Estas. Venga. Bueno. Mira.
leiteiro, los abuelos, Despois queda a maiores o traballo de que hai que ensilar, hai que sacar purín, hai que limpar unhas fincas, rozar os lindes das fincas, e bueno, a vida normal que ten calquera persoa ca súa muller, cos seus fillos, do día a día. Gustache vivir aquí? Sí, Por qué? porque é un sitio moi tranquilo. Sí, é un sitio tranquilo. Non hai coches, non hai ruido. Está seguro. Non gustaría que algún dos teus fillos se dedicara? E a Xoel, a verdade, que tira moito, encantan os animais, pois, bueno, sí que me gustaría, mellor, que se dedicara, non? E miramos, pode temos que mirar, verdade, Xoel? A cámara. Che pasa.